E o que non podía faltar é o partido da xornada, o partido que enfrontaba o Compostela e o Racing de Ferrol. Homenaxe para Novedades Carmiña, antes do principio do partido. Hai algún membro da banda de Novedades Carmiña que podería estar xogando en terceira división. Deixámolo aí. É un partido que foi tolo. Eu non sei se alguén agardaba este tipo de partido. Sobre todo por como comezou Compostela, non? Que se puxo con moitos goles de vantaxe. Bueno, parecía unha catástrofe do Racing de Ferrol e despois estivo aí. O 1-0 marcado por Aitami. Nesta xogada mancouse Diego Rivas. Veremos se de consideración parece algo muscular. Debutou nesta xornada Chema. Como se o Racing non tivese suficientes baixas. A de Javi Rey, por certo, non vin cal era a gravidade. Fixéronse pero o que pasa é que retrasouse a resonancia. Ata mañá non ten a resonancia porque houve un problema no hospital de Ferrol. O Gallá non sexa moito. O Racing de Ferrol que empatou co gol de Armental, pero despois apareceu Alex Ares. Desta xogada queixouse moitísimo o adestrador do Racing por ese penalti cometido por Seoane sobre Aitami. Pois non o parece. O gol transformado por Alex Ares dende o punto de penalti, e Alex Ares que ia facer o 3-1 e o 4-1. Pois un xogador da zona de Ferrolterra amargándole a cousa ao Racing, porque se o Racing chegou a sumar, cantas foron? 8 vitorias seguidas? Sí. Agora leva xa moitas xornadas sen coñecer a vitoria. E non sei se vos parece normal todo isto que lle está pasando aos equipos da zona alta. Non sei, a mí non me parece normal, pero sobre todo eu creo que sabían que viña esta costa arriba, porque agora se enfrentan todos entre eles e querían chegar ben colocados e xa deron mostras de baixón anteriormente a estos partidos, non? Aí estamos. Non, eu ia dicir que é certo que o Racing na primeira volta tamén xa lle pasou algo parecido. Co Paio Saco perdeu, empatara contra o Compostela, perder a Casomozas. O que tardou en arrancar. Claro, unha vez que comezou, todos agardábamos que non tivera problemas pola categoría do plantel para seguir aí, pero... Ao final, recurtou diferenzas ao Racing, pero gañou por 4-3 o Compostela. Isto que fai é que pon moi interesante a zona alta